Pois eu agora mesmo, o sábado tive unha función de feito de presidente, do espectáculo de presidente, e o sábado que ven teño outra. Creo que son as dúas últimas xa que teño. Acabo de rematar aí un mes con Bye Bye Honey, que creo que xa non vai haber tampouco bolos. Digo creo porque isto das funcións sempre é unha cousa que está no aire, non? E tamén tiña outro espectáculo con Camila Bosa, Malos hábitos, que tampouco non sabemos. Eu sou moito de pechar portas, pero é complicado aquí, porque aquí podes ter unha función e dentro de 6 meses ter outra, non? E claro, nunca queres pechar, non só por ti, sino porque hai outras persoas implicadas que ao mellor non teñen traballo. Ter a grabación dunha serie é unha tranquilidade, porque, a ver, nós temos que pagar facturas, non? Como todo o mundo. Entón, a mí, nese sentido, eu sou unha persona que disfruto moito do meu traballo e me dá igual, que sea televisión, que sea teatro, que sea cine, a mí me dá igual. Hai personaxes que me gustan moito, outros que me gustan menos, eu non os faría así, se fosen meus, pero eu defendoos como se fosen meus porque disfruto, eu disfruto grabando a serie todos os días, disfruto moitísimo, podería estar todo o ano facendo. Eu faría outro personaxe? Sí. Eu intentaría mellorar ese personaxe, intentaría facelo diferente, traballaría noutro tipo de series como Wallander, por exemplo, ou cousas así maravillosas, pero non se fan aquí, esta é a realidade. Eu teño un personaxe que é moi característico, eso é moi bo porque ten moito público e é moi malo porque non podes facer ninguna outra cousa, non? Entón, a Televisión de Galicia, aínda que a min non me pagan exclusividade, eu estou un pouco de exclusividade con eles. Entón, se eles les dá gana de que só gravo 2 meses no ano, pois eu traballo só 2 meses no ano, en televisión, está claro, logo ninguén me quita de facer as minhas cousas no teatro se as quero facer ou se podo. O mellor a xente lle dis canto cobras o mes e alucina, pero se divides iso entre 12 meses, que non dá, me comprendes? Entón, iso é o que eu quero que a televisión entenda. Bueno, eu marchei dunha serie e montei un Cristo bastante potente, non? Perdín moitos anos de traballo, perdín moitos anos de cobrar cartos, moitos dos meus compañeros seguiron 10 anos máis na serie, eu marchei o segundo ano, e iso foi moi malo para min naquel tempo, pero despois cos anos foi moi bo, porque, claro, teño que dicir que os produtores a mí me respetan bastante, non? Afortunada, hai xente que me di, pois que sorte tes? E digo, bueno, a sorte é unha palabra que se utiliza moi rápido, macho, pero eu xa che digo, durante 8 anos pasei no moi mal, porque deixei unha serie, despois houve moitos produtores que malinterpretaron o meu xesto e pensaron que eu deixaba a serie porque sí, porque era unha caprichosa e porque me creía que iba a triunfar en Madrid, non? Que isto é o que pensa todo o mundo, ou que era unha persona moi problemática no traballo. Eu teño contadas broncas no traballo, eu non podo estar 14 horas grabando seguidas, non pode ser, e se o fago un día, pois non podo facelo 3 días seguidos, non? E se teño que descansar 12 horas non podo descansar 8, teño que descansar 12, porque é así que o di a lei, non o digo eu, non? E entón, pois hai esta cousa, non, de que se un día defendes o teu, eres unha persona problemática, e eu simplemente o que fixe foi defender o meu. Eu estou todo o ano preparándome para ser actriz, sempre. Aínda que non este traballando, eu estou tomando clases de canto, de danza. Eu sempre estou pensando no traballo, sempre. Constantemente. Eu non teño fillos en parte polo meu traballo. Eu teño dedicación absoluta. É un pouco absurdo e un pouco de locos porque non sei se a mí me compensa porque me compensa a nivel emocional, non? A nivel económico, pois cando traballo nunha serie sí, cando traballo no teatro en absoluto. O sea, porque nunha serie se traballa moitas horas, pero o contrato está ben. Hai un contrato dunha duración de 2 meses, pero sabes que se a serie funciona, dentro de 4 ou 5 meses vai haber outra temporada. No teatro ensaias 2 meses e non sabes cantos bolos vas ter, nin como van a ser espaciados no tempo. Entón, realmente, o concentrado está neses 2 meses de ensaio, logo é sempre un ensaiar para a función que ven. Eu vivo ben porque eu aquí casi non fago probas, onde as fago é fora, claro, porque eu aquí son conocida, pero fora non. Entón, pois, aínda que teñas unha representante moi boa, eu teño unha moi boa, pero os directores de casting poden ver secuencias dunha serie, pero eu estou encantada de que me chamen porque senón te encasillan tamén, sabes? Ven que faz unha serie de cousas e te chaman para facer solo ese tipo de cousas. Afortunadamente, cando te chaman para probas, están te dando a oportunidade de facer cousas diferentes. A mí me gusta que me chamen. Os actores non o podemos facer todo, non? Nos vestimos moitas veces, nos maquillamos, nos peinamos, nos autoproducimos, moitos escriben, se dirixen, Dios mío, non sei, eu cociño tamén e sei coser, non sei que cantas máis cousas hai que facer. Cada vez somos máis e non hai cada vez máis traballo, entón, eso xa é unha dificultade. Despois, as mulleres temos unha dificultade añadida enorme. Chegada a unha edad, e é a partir dos 35, xa non digo menos, claro, os personaxes se acaban, non? E, ademais, hai unha cousa que fun aprendendo co tempo, resulta que as mulleres nos chaman casi sempre
polo físico, non? E entón estamos moi etiquetadas, ou eres a guapa protagonista ou eres a simpática secundaria. Resulta que a min de guapa protagonista non me chamaron nunca, é obvio, pero que ao final me mereceu a pena, porque a secundaria simpática non ten edad, ese é o bo que ten, non? A desgracia é que non se escriben personaxes femeninos interesantes porque as mulleres non escriben. Non escribimos en xeral, non? Hai moi poucas guionistas e as que hai casi sempre teñen un xefe de guión masculino, home, ou un produtor, home, ou unha produtora muller que lle importa un comino o mundo das mulleres, realmente, non? Eu creo que a sociedade sí que quere esas historias. Creo que os produtores non llas queren dar, que é distinto. Eu estou rodeada de xente que non ten nada que ver con este traballo e todos me comentan o mesmo, e as mulleres sobre todo. Por favor, non sei que a televisión normal xa non a vemos, e que non nos sentimos reflexadas en absoluto por ningún personaxe femenino. E que, vamos a ver, ou ves unha comedia moi disparatada, que entón dá igual, ou entón xa se ves unha cousa drama realista, é imposible, ninguén, quen se sinte identificado, Dios mío, xa, con series dos anos, que están ambientadas nos anos 20, 30, 40, 50, ninguén. Pois algunhas mulleres de 60 e pico de anos, 70, e ainda así, a elas estas personaxes diferentes e tamén non saben asimilar porque teñen fillas, netas, no? E están despertas no mundo. Ninguén vai a contar as nosas historias se non somos nós, está claro, non? E hai outra cousa complicada para mí na xente agora, e é que se valoran moito cousas deste traballo que non son o traballo en si mesmo, non? Eu me sinto unha actriz de oficio, e creo que nas novas xeracións cada vez hai menos actores de oficio, non? Porque xa empezan a traballar na televisión moi rápido e a televisión pídeche unha serie de cosas que teñen moi pouco que ver con este oficio. Están máis relacionadas coas redes, con fotografiarse constantemente, con ter un aspecto físico. Nós sempre estamos con medo, non? Porque, claro, eu digo, eu teño unha edad e cada vez vou ter máis, se estou viva, claramente, e ojalá que a teña, non? Pero, non sei, ou teño moita sorte ou cada vez é máis difícil traballar, non? É certo que eu, antes de traballar na televisión, vivín moito de dar clases de teatro, moitísimo. E a moita honra que eu aprendín, o que máis aprendín como actriz, o aprendín aí.